Porto do Son converteuse esta fin de semana nun auténtico poboado celta. Máis dun 100 de postos integraban o mercado castrexo instalado por todo o casco urbano, que contou este ano con moitos espectáculos de animación e pasarrúas, nunha clara aposta do Concello por dinamizar este espazo, onde a artesanía e a gastronomía foron as protagonistas. Bueno, pois hai diferentes postos de comida e outros de artesanía, tanto local como, bueno, tamén un pouco de fora e, bueno, son os postos que hai aquí. Bueno, está bastante ambientado, ¿verdad? Hay bastante gente. Está gustando mucho, hay muy buen ambiente. Lo estamos pasando muy bien, nos gusta mucho Galicia. Feira hai que vivila, hai que estar aquí, pasar horas, ver as actuacións cando as haxa, os postos de artesanía, tamén comer, claro. A oferta festiva completouse con espectáculos de gran formato que combinaban música, danza, lume e pirotecnia. Co éxito desta edición, Porto do Son consolida a Feira Celta como unha das citas marcadas en vermello no calendario estival, na que veciños e visitantes poden volver ás orixes dun pobo marcado pola mitoloxía e a tradición.